Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cexar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Bo día, clementinos e clementinas. Existe alguén no mundo que non coñece estes versos tan fermosos de Rosalía de Castro? Hoxe, 23 de febreiro, nun programa especial, festexamos na nosa radio e por todo alto o Día de Rosalía. E para facelo, que mellor cousa que comezar leunando a súa vida e obra. Vela aí vai, rapazada, prestade moita atención. Esta é a historia dunha muller que nunca tivo medo da escuridade. E sabedes por qué? Porque onde máis negra é a sombra é onde mellor se ven as estrelas. A muller da que falamos chamábase María Rosalía Rita. Naceu un frío 23 de febreiro de 1837 en Compostela, nunha casa de mulleres. O pai era sacerdote e, como xa ben sabedes, os sacerdotes non poden aceptar ter fillos. Pois esa cativa da que estamos a falar será a poeta máis senlleira de Galiza. Unha muller brava e loitadora. Unha muller que brillara con luz propia. Rosalía de Castro. Malia as mudanzas, a súa nai Teresa, Rosalía e a súa madriña eran inseparables. Viviron en Iria Flavia cos avós, en Lestrobe cunha tía. Xa con 13 anos, grazas aos esforzos da súa nai, Rosalía era unha moza moi pero que moi educada, que vivía en Compostela. Con 13 anos xa falaba francés, tocaba piano, facía teatro, acudía a recitais. Pero foi daquela cando empezaron a aparecer as sombras na súa vida. Rosalía tiña mala saúde e viña de perder a súa mellor amiga por unha enfermidade que ambas colleron. O ano 1853 foi tamén un ano de moitas sombras. Por o mal tempo que fixo e as colleitas perdidas, foi un ano de fame. Dende a súa ventá, ela vía a xente das aldeas pedir esmola, enfermar e morer. A escena que viu foi tan dolorosa que comezou a dedicarlles a esa xente humilde os seus poemas. Con 20 anos decide ir con familiares a Madrid.
Ali publicou o seu primeiro libro de poemas, en castelán, a lingua que falaba a xente máis fina. Pero Rosalía non tardaría en darse conta de que o galego era a lingua na que debería volverse a escribir. A nosa cultura debía revivir. En Madrid foi onde coñeceu a un excelente escritor, Manuel Murguía. E el namoraría, con el casaría, e seguiría mollándose de aquí para allá. Rosalía volveu a enfermar e outra grande sombra pasou no seu corazón, a morte de 2 dos seus 7 fillos. Vivindo entre Castelo e Galiza, publicou varias novelas e un 17 de maio publicouse a súa obra máis importante, o primeiro libro todo en galego, Cantares Gallegos. Unha obra con tanto éxito que foi traducida a moitas outras linguas, ata en xaponés. Para esta obra, Rosalía usou o seu nome e non asignou baixo un nome masculino, como se facía na súa época. Por certo, o 17 de maio soemos de algo. Pois ben, como curiosidade, o primeiro día das letras galegas dedicouse a unha muller. E a quen? Pois a ela. Todo o mundo recoñecía o talento de Rosalía e as gabanzas non paraban de chegarlle. En 1880, Rosalía publicou outro gran éxito, titulado Follas Novas. Canto penso que te fuches, negra sombra que me asombras. Pero foi 5 anos despois, en xullo de 1885, cando a negra sombra do final da súa vida chegou, malia a súa eterna luz. O 15 de xullo dese ano, Rosalía deixounos para sempre. Quédanos a súa obra para celebrar a nosa lingua e a nosa cultura. Que así sexa. Viva o galego! Isto que acabades de escoitar é a historia de Rosalía de Castro, unha muller extraordinaria. Hoxe temos este programa especial en Radio Clementino, pois cada 23 de febreiro celebramos o día do seu nacemento. Como escoitastes no conto, Rosalía escribiu un libro moi importante que se chama Cantares Gallegos. Despois de moitos anos, foi o primeiro libro escrito en galego da súa época. Cantares Gallegos é un libro onde se fala de Galiza e de todo o valor que ten para Rosalía a nosa terra. Vaia, non hai dúbida de que estamos a festexar o labor dunha das autoras máis importantes da literatura española. E ademais é galega. Tan galega que os seus poemas son verdadeiras declaracións de amor pola nosa terra. E senón, estade moi atentos e atentas.
a este momento tan especial na nosa radio. Gozade dun dos seus poemas con este recitado cooperativo en directo a cargo de varios nenos e nenas da escola que van representar a súa aula nesta experiencia tan bonita. Adiante, compañeros e compañeiras. Cantares gallegos de Rosalía de Castro. Lugar máis hermoso non houbo na terra que aquel que eu miraba, que aquel que me deran. Lugar máis fermoso no mundo na chara, que aquel de Galicia, Galicia encantada. Galicia florida, calela ningúa, de frales cuberta, cuberta de espumas. De espumas que o mare, con perlas gomita, de flores que nacen ao pé das fontiñas. De valles tan fondos, tan verdes, tan frescos, que as pernas se calman no máis que con velos. Que os ánxeles neles, dormidos se quedan, xa en forma de pombas, xa en forma de niebras. Pero canta razón tiña, Rosalía. Acaso hai lugar máis hermoso no mundo que o que os nosos ollos ven a través das nosas fiestas? Pois para que non se nos esqueza que este poema sobre Galicia decore a partir de hoxe os muros da nosa escola. Rapazada, é a vosa quenda. Estades convidados a sair das aulas e xuntos crear fermosos murais inspirándonos nela. Sempre Galicia, sempre galego e sempre Rosalía. Sempre en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Na túa escola.